Bueno, pois primeiro para a organización do congreso o que quixemos é diferenciar dúas partes. A primeira delas foi contar, digamos así, que a xente de Noia fixemos unha xornada que fora de portas abertas, non? Con temas relacionados coa odontoloxía, pero tamén con interese xeral. E despois unha parte xa máis específica odontolóxica, onde se tocaron de todos os temas, todas as especialidades que hai a odontoloxía, con un formato que creamos que é bastante actual, que é coller un profesor da Facultade de Odontoloxía de cada área e despois outro de outra parte de España ou de fora de España. Bueno, primeiro que somos conscientes que Noia non ten unha infraestructura polo momento para poder dar cabida a tanta xente, tanta previsión, tanto aloxamento, tanto... E bueno, hubo que ir adaptando, hubo que ir colocando xente. Despois de todo viñeron 25 ponentes, algún de Italia, outros do País Vasco, Barcelona, Valencia, Madrid, Sevilla, Tenerife... Bueno, cousas complexas, pero que son a salsa e son o que dan lugar a que isto poda xuntar tanta xente, lógicamente. Hai organizado unha comida como de despedida deste primeiro congreso de odontoloxía que se veu celebrando en Noia nestas 3 últimas xornadas. E bueno, pois o Liceo cede o espacio desta área recreativa para todos os congresistas. Está previsto que veñan cerca de unhas 200 personas para rematar este congreso e ter unha xornada así un pouco máis lúdica. Isto é un grano de arena do que debe ser, digamos, a búsqueda de incrementar a visibilidade de Noia tanto en Galicia como en España. É dicir, eu creo que actos como isto fan que se poña Noia no mapa. Facer unha cousa como esta e ademais creo que con éxito evidente, pois creo que sí que é beneficioso pois para esta vila e creo que temos que incrementar de cada uno no seu campo actos como este. Eu creo que sí que é importante. Home, para o Liceo, que se conte co Liceo tanto para na colaboración, para organizar este tipo de eventos como outros, bueno, pois penso que ten que supoñer un motivo de satisfacción e de orgullo, porque, bueno, un certo recoñecemento a unha entidade pois que move moita xente e que bueno, pois que está ben. Pois a verdade, sinceramente, non é ánimo de peloteo, a verdade que un 10 para o Liceo, para a Xunta que leva a xestión do Liceo, para o seu presidente, pois Óscar, para Emilio, a verdade que son personas que gracias a actos como estos puden coñecer. E a verdade que son personas excepcionales, a verdade que todo temos facilidades, non podo dicir ningún pero. De verdade que encantado de colaborar con eles. Pois bueno, o Liceo é de todos, pero lógicamente quen o dirixe ten a visión de saber de que é unha forma de promocionar e poñer o servicio dunha cousa que repercute no pobo e ten unha proxección que poda darse conta de que gracias ás súas instalacións nesta volta, porque xa de outra vez fixéramos un congreso plenamente no propio salón, esta volta foi a cena de benvida,
foi extraordinaria, tuveronos que votar porque a xente, bueno, hubo que cortar, querían seguir, hoxe podemos estar en este sitio, neste marco, e todo gracias ao Liceo, que superon entendernos, colaborar totalmente. Outra xente que tiña previsto hoxe douse conta e mudou de fecha. Bueno, representan a todos e penso que non hai duda que son os millores. Babe, I stood there singing, I was holding your arm, you were holding my trust like a child. Found a lot of trouble out on Avenue B, but I tried to keep the overhead low. Farewell to the city and the love of my life, as we lived before we had to go. Realmente este é o primeiro congreso de odontoloxía, pero xa fai 2 anos o Liceo tamén colaborou na organización de outro congreso bueno, isto do mundo dos odontólogos. E hoxe o que fan é iso, como acabo de comentar, unha comida como de despedida. Teñen aí unha vaca ao espeto, levan desde as 5 da mañán aí cociñando, un pulpeiro, algo de música e bueno, disfrutar dun día maravilloso nun entorno espectacular.